A comarca do Barbanza perdeu máis de 12.000 falantes de galego nos últimos 5 anos. A zona rexistra agora as cifras máis baixas do uso do idioma dende o 2008. Os datos sobre o uso do galego achegados polo Instituto Galego de Estatística amosan dous datos preocupantes sobre a lingua propia. Un deles é que o idioma autóctono xa non é maioritario na comunidade. O outro, que unha elevada porcentaxe dos mozos e rapaces non saben falalo, o que supón unha ameaza de cara ao futuro. Tradicionalmente, a área do Barbanza e Noia foi unha pequena aldea gala en canto ao uso do galego, e aínda que aquí segue sendo a lingua máis usada, o número de falantes descendeu dende hai 5 anos. Concretamente, máis de 12.000 dende o 2018. Esta situación prende as alarmas na poboación galegofalante, que ve como a súa lingua perde forza, pedindo que se promocione o seu uso. Sí, eu considero que sí. Penso que o galego é importante porque é a nosa lingua, igual que se falan outras, tamén debería falarse galego. Eu creo que deberíase falar máis o galego porque as novas xeracións están perdendo o galego. É moito máis bonito, xa que somos desta terra, pero eu, por desgracia, acostumbrime no colexio a falar en castelán e falo castelán, pero gustaríame pasar ao galego. Sí, pero sin discriminar, Está ben fomentalo. A min a discriminación non me gusta, pero sí que debería ser obrigatorio que as institucións, vale, nos den a opción de falar ben en castelán, ben en galego. Moitos apuntan agora a institucións como a Xunta de Galicia a que defendan a lingua e promocionen o seu uso. As clases en galego e o seu trato nas escolas son os puntos máis defendidos, afirmando moitos que a mocidade cada vez fala menos o galego. Hai tamén quen saca peito da mellora do prestixio que experimentou o idioma nas últimas décadas. Os que mandan, a Xunta, quen sea, a facer demasiadas asignaturas en castelán. Pero iso tamén se ten que mamar na casa. Se eu aos meus fillos lle falo castelán, os meus fillos van a falar castelán. Se eu aos meus fillos lle falo galego, por moito que estudien en castelán na escola, van a falar galego. Nos máis jóvenes, sí, totalmente, porque además os adultos falan galego, o sea, é eso, na miña casa falase galego con meus pais, con meus avós, pero eu con meu irmán non. Pois nos colexios eu considero que debería empezar por aí, na base que pois todo sea en galego, al menos aquí en Galicia, non sei, eu considero que sería máis da base de eso, nos colexios e nas escolas, así. As persoas galegas sentímonos, penso que hoxe en día, máis orgullosas e máis orgullosos do noso idioma que antiguamente. Eu digo xo porque eu vivín esa época de que todo o mundo falaba en castellano. E moi poquinha xente, non sendo nas aldeas e nas rúas pequeniñas. Por iso, os defensores do galego que non queren ver como morre a súa lingua teñen unha mensaxe clara, tanto para institucións como para posibles novos falantes. Un problema non, pero, home, que cada pobo perda as súas raíces, eso está mal, moi feo. E iso está en nós. Eu abogo a que se promova máis o noso idioma, o galego en Galicia.